Bueno, acabamos de celebrar unha nova reunión do Centro de Coordinación Operativa onde, ademais da Asunta de Galicia, están representadas o Goberno Central, a través da delegación do Goberno e as entidades locais galegas, a través da Federación Galega de Municipios e Provincias, e onde sempre ponemos temas en común e tomamos decisións relacionadas coa pandemia e de carácter executivo para seguir avanzando e seguir facilitando a vida de todos os galegos. Neste sentido eh, ou se tomamos unha decisión que, respetando todas as garantías sanitarias, xa está orientada hacia o proceso de desescalada que acabamos de comenzar e que, ademais, a Xunta de Galicia levou o CECOP despois de recoller as inquedanzas de moitos veciños e tamén de moitos concellos galegos o respecto do agravio comparativo que agora mesmo se está producindo vendo que na comunidade autónoma de Asturias calquera persoa que viva nun núcleo de población inferior a 5.000 habitantes con independencia de que ese núcleo este nun concello dunha población maior non está suxeito a ningún tipo de franso horaria e, polo tanto, pode salir a calquera hora do día. Este é o criterio da delegación do Goberno de Asturias. Pola contra, a delegación do Goberno en Galicia está dicindo que se si unha persoa vive nun núcleo de población de menos de 5.000 habitantes, e en Galicia hai moitísimos, especialmente no rural, pero ese núcleo está nun concello que supere esa población de 5.000, pois pues esas eh, persoas deses núcleos, insisto, sobre todo no rural, están susceitas a fransas horarias, como nos concellos de maior población, e, polo tanto, non poderían salir a calquero do día, como está pasando en Asturias. Isto, lóxicamente, é un agravio que non responde en opinión da Asunta de Galicia a criterios sanitarios e que está provocando que se si seguiremos o criterio de Asturias, casi o 50% dos galegos terían liberdade horaria, insisto, con todas as garantías sanitarias, para poder sair da súa casa, pero seguindo o criterio da delegación do goberno en Galicia, só o 15% dos galegos teñen esa liberdade horaria. Por lo tanto, eh, vendo que a delegación do goberno en Galicia mantén este criterio que queremos que restrinse a liberdade de circulación e non responde a razóns sanitarias, o que acordamos foi elevar eh, unha consulta ao Ministerio de Sanidade preguntándolle se si, eh, os galegos temos con todas as garantías sanitarias observándoas en todo momento, insisto, as mesmas liberdades de circulación que teñen na comunidade veciña de Asturias e, polo tanto, agardamos a resposta do Ministerio de Sanidade a esa pregunta de se si, eh, as condicións teñen que ser as mesmas en Asturias e en Galicia se formamos parte do mesmo país e o Ministerio de Sanidade ten competencia sobre as dúas comunidades autónomas. Isto foi o eh, primeiro acordo, o primeiro tema que tratamos no CECOP, eh, despois tratamos outro que ten que ver coa constatación que fixo o CECOP eh, de acordo coas propias órdenes do Goberno Central de que eh, está en vigor eh, a día de hoxe a a circunstancia de que se permita a pesca eh, recreativa tanto na súa vertiente fluvial como na súa vertiente marítima, eh, tendo en conta que é unha actividade ao aire libre e eh, que si se desenvolve con todas as garantías sanitarias non hai ninguna dúbida en opinión da Xunta de Galicia, o eh, se foi o que este traslado do CECOP, que eh, se pode practicar tanto pesca fluvial como pesca marítica no seu aspecto recreativo. Eh, tamén falamos da utilización das actividades das eh, instalacións portuarias pensando tamén na navegación recreativa e eh, o, o CECOP autorizou que se poidan desplazar os propietarios das embarcacións deportivas ás instalacións portuarias para facer labores de mantenimento e mesmo que poidan delegar noutras persoas se eles non poden facelo, por exemplo, porque están noutro municipio, esas labores de mantenimento. Este acordo é especialmente importante se temos en conta que tamén, de acordo coas propias decisións do goberno, a navegación deportiva está permitida xa en deste momento e, polo tanto, esas visitas e ese mantenimento ás instalacións portuarias, esa autorización que creemos que es especialmente importante en estos momentos.